Drive. Flotar. Amorearse. Neve. Area. Drifter. Vagamundo. Acima desde acima. Acima non cae. Pero se acima caera, virse acima abaixo é un momento. Derribado de abaixo. Amontonando, ocupando simplemente todo canto espazo valeiro atopa. As habitacións. O material rompese en mínimos cascotes, algúns como a pedras de zucre e pó inquedo. Cando o amor ía subindo polas escaleiras, outras veces no ascensor, nos pisos había ventás e podíase mirar, porque había sitio dentro. En a terraza era todo sitio, pero se arriba se ven abaixo, amor flota en pó de brillo e irase pousando na cima do fondo.